Galicia somos nós somos historia. O alumnado de quinto de primaria imos representar un anaquiño desa historia no noso mural. Representamos o século XIX. Viaxamos logo ao século XIX. Atopádesvos coa reporteira Salva Elsa, que emigramos a América no século XIX. Fomos alá xunto con outros tantos que marcharon para mellorar a súa situación económica. Xente traballadora e valente. Algunha dela voltou con grandes riquezas. Somos Antón e Damián e imos vos falar de emigración. A emigración é a marcha das persoas dun lugar a outro que supón un cambio de residencia. Agora imos vos recitar un poema sobre a emigración. A emigración párteche o corazón. En barco, non en avión, é un cambio de nación. Ao chegar podes extrañar a túa casiña, o teu lar. Sempre che vai custar a túa terriña olvidar. E aínda que non poidas regresar, a túa familia vai chamar. E agora algo de publicidade. Vas emigrar ou non vas emigrar? Sexa do xeito que sexa, o aeroporto Rosalía de Castro tes que probar, que acaba de cambiar o seu nome. É nacional, saiu adiante, polo tanto, vaite a Alicante. Se vos queredes emigrar, teredes que ir a América. Se non tedes cartos, id a América. Por ese vou ir a América. Sempre a América! Relacionadas coa emigración, temos as casas indianas, e imos vos falar sobre elas. Verdade, Paula, que ti diso sabes moito? As casas indianas son casas que foron construídas por indianos, que veñen sendo persoas que marcharon como emigrantes para América. No século XIX volveron ricos. Escoitaches falar algunha vez das casas indianas? Fuches a algunha? Sí, e ademais sei que as casas indianas distribúense por Asturias, Galicia, Cantabria ou Cataluña. Algúns exemplos de casas indianas en Galicia son a granxa de Escola de Pedro Murias, en Ribadeo, e o pasatempos de Betanzos dos irmáns García Naveira. Somos Sara e Marina e hoxe imos viaxar ao Rexurdimento. O Rexurdimento é un movemento da recuperación da lingua, da cultura e da literatura galega. Levouse a cabo ao longo do século XIX e principios do XX. Os persoeiros do Rexurdimento son Rosalía, Curros e Pondal. E agora imos cunha cantiga. Este vaise e aquel vaise, e todos se van. Galicia sen homes quedes que te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas, tes campo de soidade, pais que non teñen fillos e fillos que non teñen pais. E tes corazóns que sufren, longas ausencias mortais, viúvas de vivos e mortos que ninguén consolarán. Algunha adiviña? A ver, Alicia. Fun escritor, tamén un dos personaxes do Rexurdimento, e escribín o himno galego. Sabes quen é? É Curros. Non, non é Curros. Xa sei, é Pondal. Finalizamos a nosa viaxe con tren que chegou a Curtis e trouxo a modernidade. Chegou o tren a Curtis no ano 1875. A estación inaugurouse por Alfonso XII. Hoxe en día, na feira de 1900, lémbrase a chegada do tren a este municipio. E agora, con algo de publicidade. Agora que chegou o tren a Curtis e non tes que usar o coche, xa non tes que mirar a tensión. O tren é a túa salvación. Unha viaxe polo século XIX acabamos de facer. Emigración, rexurdimento e modernidade. Lembrade que Galicia fomos, somos e seremos sempre nós.